anteriormente a estes últimos 40 anos, es decir, sempre hubo un control de poboación, digamos, por parte dos estados, esta forma parte dunha ferramenta, digamos, propia dos estados-nación, non? E é certo que tamén, cando non existía, digamos, algo tan complexo, uns instrumentos de, digamos, de represión tan complexos como existen, digamos, nas políticas migratorias actuais, non? As políticas de control, non houve nunca ninguna avalancha, é dicir, Europa sempre foi, digamos, sempre tuvo un dominio xeopolítico nos últimos 400 anos, non? É dicir, alrededor, digamos, do que é o globo, non? E non houve, desde logo, unha entrada masiva, non? Por lo tanto, ese medo é un medo infundado, non? Un medo completamente provocado, non? E está, bueno, estudiado, non? Que son aqueles países, digamos, onde esas economías sumersidas son máis importantes, onde se produce, lóxicamente, a entrada destes fluxos migratorios.